Bueno, boas tardes. En primeiro lugar, quero agradecer a invitación para participar nestas jornadas sobre a xestión de documentos singulares e moi especialmente a Rosa, que fai posible que podamos estar aquí reunidos un ano máis. Ao longo do día de hoxe estamos tratando a situación dos documentos singulares nas bibliotecas especializadas, da súa xestión e utilidade dos mesmos. Eu centrarei a miña intervención na xestión e control das publicacións menores e dos efémera que atopamos na Biblioteca da Diputación de Ourense. A Diputación de Ourense está constituída na súa maior parte por fondos bibliográficos fruto de doazóns de autores ourensáns, formando as conocidas bibliotecas de autor, e doutra por un fondo máis actual ao que nós nos referimos como fondo propio. Esta situación de convivencia entre os arquivos persoais e doutro, o fondo propio da biblioteca, xenera que se aglutine unha ampla e variada colección bibliográfica e documental. Entre esta riqueza documental atopámonos coas publicacións menores e os efémera, que son unha importante fonte de información, de deseño e de publicidade, que suscita dudas ou dificultades á hora de como organizalos, dado que é unha documentación heteroxénea na temática, nos soportes e nos formatos, o que con facilidade non se lle dea o tratamento adecuado e o valor merecido, e tamén, ás veces, a escasa dedicación que lle prestamos, co cal pasan a formar parte do caixón de xastre da biblioteca. Vou a pasar a explicarvos de xeito moi breve de como xestionamos este tipo de documentos na biblioteca, tanto dos efémera como dos documentos menores. Neste fondo máis moderno, as publicacións menores e os efémera van da mesma man. Optamos por xestionalos e arquivalos en conxunto, aínda que hai algunhas excepcións como logo veremos. Aínda que existen diferenzas entre este tipo de material bibliográfico, os efémera son materiais de escasa consistencia física, por exemplo, unha entrada para un teatro, un billete de autobús, un convite ou unha tarxeta comercial. Mentras que as publicacións menores, folletos de propaganda, un tríptico sobre unha exposición, etc., presentan unha maior presenza física e poden ser de máis larga duración que os efémera. Nós consideramos integralos de forma conxunta, máis que nada para evitar duplicidades e optimizar o espazo na biblioteca, xa que este tipo de documentos ocupan uns cantos metros lineais de estanterías. A adquisición deste tipo de material é, sin duda, unha cuestión un pouco ardua ou complexa, no sentido de que non... Isto sigue. A adquisición deste material é, sin duda, unha cuestión un pouco ardua ou complexa, no sentido de que non seguen os cauces comerciais normais, xa que a maioría deste tipo de material é concebido para un período de validez corto, os convites, as presentacións dun libro, programas de concertos, programas de actividades culturais, etc. A vía que máis utilizamos é establecendo contactos coas institucións, isto é, cos concellos a través dos seus departamentos que nos remiten información relativa a programas sobre actos culturais, políticos, deportivos, guías de información, etc. Tamén coas oficinas de turismo, que nos facilitan os programas de diferentes festas que se celebran ao longo... Isto non para. Perdón, tamén coas oficinas de turismo que nos facilitan os programas das diferentes festas que se celebran ao longo da provincia, guías descriptivas, roteiros, etc. Tamén con asociacións culturais, deportivas, entidades educativas, partidos políticos e sindicatos, empresas, organizacións religiosas, museos, salas de exposicións, etc. Contamos con certa ventaxa, xa que a biblioteca, ao depender administrativamente da Diputación de Ourense, temos máis acceso a este tipo de documentación. A maioría das presentacións de actos sociais, culturais, políticos, deportivos, fanse no Centro Cultural da Diputación, e dende o servicio de prensa nos remiten a maioría destes documentos. En canto á adquisición do material efémero, a cousa complícase un pouco máis, sobre todo para os efémera antigos. Cando as posibilidades económicas o permiten, recurrimos a coleccionistas, a feiras de antiguedades, a librerías de segunda mão e tamén nos portais de internet todo colección. O efémera que máis mercamos son as tarxetas postais, os programas de man de cine, de teatro, pegatinas, etc. Tamén, e a que menos, pero algunha vez que outra recibimos doazón de particulares, cousa que agradecemos bastante. Para integrar este material bibliográfico, nós seguimos o proceso... Estate quieto aí. Para integrar este material bibliográfico,
non seguimos o proceso técnico estándar establecido para tal fin, refírome, neste caso, á catalogación individualizada. Ao tratarse dun material peculiar por a súa natureza, optamos por establecer un sistema de clasificación estruturada por categorías e subcategorías temáticas. É dicir, as agrupamos en arquivadores, en carpetas ou sobres, a partir dunhos encabezamentos subencabezamentos de materia. Aínda que contamos desde non fai pouco co aplicativo Proxecto Meiga, estes documentos xa estaban registrados nunha base de datos en ACES, o que a día de hoxe seguimos mantendo. Como podedes ver, a base de datos consta dunhos campos moi básicos, pero a nos facilita a localización do documento. Toda esta documentación está guardada, dependendo tamén dos formatos, en arquivadores, sobres, carpetas, como podedes ver, álbumes, etc. Outros documentos... Aí, que está aí? Vale. Vamos a ver. A ver, si le doy avance, a ver si para aí. Bueno, párate aí. Outros documentos singulares e, sobre todo, efémera, optamos por facer conxuntos documentais ou bloques monotemáticos para darlles unha homoxeneidade, atendendo máis o contido temático dos mesmos e tamén pola súa peculiaridade ou tipoloxía. Por exemplo, as coleccións máis importantes e tamén numerosas en canto a documentos na biblioteca son a colección das coplas dos mallos. Son follas soltas nas que están impresas as coplas que se cantan nas festas dos mallos. Teñen un significado histórico, xa que nelas relátanse acontecementos da vida pública e social de Ourense. Por eles son unha importante fonte para o estudio da historia local da cidade e da provincia. Están ordenadas por anos e arquivadas en carpetas ou sobres. Outra colección ampla é a dos nadais, que son tarxetas de felicitación das festas navideñas. Levamos unhos anos que cada vez son menos as tarxetas que integramos nesta colección. Tamén están ordenadas por anos e en arquivadores e en sobres. Outra colección importante é a iniciada por Benchosei. Son os programas de festas do Corpus de Ourense. Son unhas auténticas xoias de deseños, xa que moitos destes programas interviron ilustradores e artistas conocidos. Tamén aportan no interior moita información, ademais do programa das actividades propias da festa, pois aportan información sobre publicidade de establecementos e empresas de Ourense da época. Están ordenados por anos, en sobres e en carpetas. Esta é unha colección de pegatinas. É un material efémero de difícil adquisición porque moito deste material está en maus de coleccionistas. A maioría foron donados e outros mercados. Non é que aporten moita información textual, pero sin duda son unha fonte de deseño e publicidade. Témolos clasificados en bloques temáticos amplos, por exemplo, deportes, en música, de educación, política, religión, e tamén os guardamos en álbumes. Contamos tamén con unha pequena colección de efémera antiga, que tamén son fruto de doazóns de particulares, ou ben os adquirimos en librerías de segunda mão. Está organizada e clasificada por temas e os guardamos en función dos formatos, ou ben en arquivadores, en caixas ou en carpetas ou en álbumes. Por exemplo, temos efémeras sobre temática religiosa, entre estos están os recordatorios de comunión, de bautizo, bodas, de aniversarios de defunción e estampas devocionales, como estas de aquí. Moitos destos tamén foron donados por unha imprenta de Ourense. Outra colección efémera antiga é a relativa á publicidade de establecementos comerciais de Ourense. Está composta tamén por diferentes formatos. Como podemos ver, hai envoltorios de chocolate, de cafés, tamén de medicinas de empresas farmacéuticas. Tamén hai tarxetas comerciais, follas soltas, pegatinas. Todas estas están guardadas en álbumes e carpetas. En este caso non siguen ningún tipo de ordenación. Esta tamén son tarxetas de publicidade, como podedes ver son de todos os formatos. A ver. Esta é unha colección de entradas e programas de actuación de funcións de teatro e de cine. Está tamén formada por entradas e por programas sobre as actuacións do teatro.
Estos son unha colección tamén de programas de MAU de cines de Ourense, e a maioría deles a maioría destes cines xa están desaparecidos. Esta é unha colección que adquirimos recentemente a un coleccionista, esta que estamos aquí, que tamén a temos arquivada en álbumes e en arquivadores. Como xa comentei, coa colección de fondo propio, que foi a da que vos acabo de expoñer a grandes rasgos, conviven 12 arquivos persoais. Nos referimos ás bibliotecas de autor, entre elas están o arquivo de Blanco Amor, de Benchosei, das escritoras Pura e Dora Vázquez, Alberto Vilanova, Xesús Alonso Montero, etc., etc., etc. Todas elas atesouran unha ampla e variada documentación e de temática moi diversa, fruto da actividade profesional de cada un dos autores. Libros, revistas, manuscritos, correspondencia, fotos, telegramas, facturas, etc. Esta enorme variedade de documentos supón un traballo moi concienzudo e máis aínda cos documentos menores e os efémera, que ás veces é complicado darlles un tratamento técnico, ou ben, unhos forman parte dunha colección documental, por exemplo, fotos de postais ou correspondencia, ou outros forman parte dun grupo de documentos, por exemplo, a documentación relativa a un congreso, pois aglutina, ademais das ponencias, pois a mellor as invitacións, os tickets de tren, as facturas de restaurantes, etc. Ou tamén ves efémeras reutilizados para tomar anotacións manuscritas. Estas circunstancias dificultan o poder clasificar e ordenar con rigor dita documentación. Os efémeras nos arquivos persoais son un material que adquiren un gran valor, xa que dan testimonio da vida social do autor e son moi útiles para reconstruir certos acontecementos importantes da súa vida. A maioría desta documentación optamos por agrupalos tamén formando coleccións documentais. Vou a mostrarvos de forma moi resumida diferentes coleccións de material efémera que nos podemos atopar nos arquivos persoais. Neste caso, voume centrar no arquivo personal de Benchosei, que é o que máis efémera aporta, de todos os arquivos persoais que hai depositados na Biblioteca da Deputación. Este é un exemplo, na diapositiva, este é un exemplo do que os adiantaba antes da reutilización de efémera para facer anotacións. Benchosei conta cunha colección de debuxos e de escudos heráldicos e de plantas de igrexas. O curioso desta colección é poder ver dun lado o debuxo ou foto e do outro lado atoparnos cun documento efémera. En este caso son tarxetas comerciais ou un convite a un concerto. Esta situación, como xa ben comentei, dificulta o poder dar visibilidade a todos os materiais efémera. Vale, que está aí. Esta é unha colección de nadais, que tamén é de Benchosei, é unha das coleccións máis numerosas que ten. Como xa dixen, este material nos arquivos persoais adquiren, digamos, que un doble valor. Por un lado, un valor gráfico e de deseño, e do outro, un valor literario, xa que moitas destas tarxetas están escritas por persoeiros relevantes da vida pública. Están ordenados por anos. Na foto, por exemplo, xan aquí 4 arquivadores, pero en realidad ten uns 11 arquivadores de nadais. Bueno, isto, cada vez que paso, pasan de dúas en dúas. A ver, aí, non te movas aí. Esta é unha colección de tarxetas postais, que tamén é bastante numerosa, conta con unhas 1617 tarxetas postais. Están clasificadas por temas e guardadas en álbumes e caixas e sobres aptas para este tipo de material, como en este caso. Aí. Benchosei era moi aficionado ás corridas de toros, de aí que tamén conserve unha pequena colección de efémeras sobre tauromaquia, entradas a espectáculos taurinos, os programas tamén das corridas, e tamén con unha colección, vamos a ver, aí, tamén conta con unha colección de estampas de toureiros. Esta é unha colección curiosa e é de papéis secantes. Son tarxetas publicitarias que tiñan un doble uso. Dun lado utilizábanse como secantes de tinta das estilográficas e do outro lado utilizábanse como reclamo publicitario. E non podía faltar, bueno, pois sigue, é increíble. E non podían faltar os billetes de tren, autobuses e os tickets de metro.
Este material efémera que nun principio parece irrelevante aporta información interesante xa que dá fe do espírito viaxeiro do poseedor. A maioría destes documentos aparecen metidos nos libros e entremezclados con outros documentos. Esta é outra colección que tamén dá fe da vida activa social de Benchosei, que son os convites e os programas de baile, os convites que son as invitacións, que son tarxetas tamén de varios formatos, que suelen ser sobrias no deseño. E esta colección optamos por clasificarlas por entidades e polos convites a actos sociais. Hai unha cousa curiosa, hai unha invitación que está feita en madeira. Esa que pon Gabriel e la bandeira, esa está. A seguinte colección é a de calendarios e almanaques de bolsillo, que ademais de ter impresos os días e os meses, pois tamén tiña unha finalidade publicitaria. Estes témolos clasificados por anos. Esta é unha pequena colección tamén de ex libris, é a marca de propiedade que consiste nunha estampa. Xa estou rematando, xa que non te preocupes. É a marca de propiedade que consiste nunha estampa, etiqueta ou selo que se colocaba no reverso da cuberta dos libros. Esta colección de libros son de escudos heráldicos, xa que Benchosei era un estudioso deste tema, de aí que os coleccionase. Tamén contamos con unha colección de sellos bastante extensa e valiosa, que tamén forma parte da colección efémera da biblioteca. Están guardadas en álbumes, como podedes apreciar. E agora... Bueno, hasta aquí mostreivos dun xeito bastante resumido, bastante rápido. E non incluí moitas coleccións que temos debido tamén ao escaso tempo do que dispoñemos para a intervención. O que si temos claro é conciencia de que este material xoga un papel fundamental para construir o fondo local na biblioteca. É un material que, aínda que aporta unha información efímera, son moi importantes, xa que nos informan sobre acontecementos da vida cotiá e que co tempo van a adquirir un valor histórico. Veño constatando nestes últimos anos, sobre todo coa proliferación das páxinas de blogs en internet, que os efímera é un material moi consultado e que está en auge, xa que tamén resulta moi vistoso para este tipo de páxinas. E tamén últimamente, e aproveito que está Maribel Outeiriño por aí atrás, fai pouquiño sacou a luz un libro sobre publicidade de establecementos comerciais de Ourense, que tamén é moi importante e tamén tuvo que recurrir para o seu traballo, recurrir ao material efémero. E con todo isto remato a miña intervención. Gracias e pido vos disculpas porque teño un trancazo.